Os partidos políticos autonómicos posiciónanse ante o pacto de goberno do Carballiño entre o Partido Socialista e o Partido Popular. O Centro Sociocomunitario clausura as actividades anuais cunha gala de exhibición. O festival Outros Países, Outras Músicas terá lugar este sábado no Templo Incomparable da Veracruz. O terceiro rally comarca do Carballiño percorrerá 8 concellos este venres e sábado. Ola a todos, moi boa noite, como están? Hoxe temos novas reaccións políticas despois do acordo de goberno entre o Partido Socialista e o Partido Popular do Carballiño. Así falou o Partido Socialista a nivel galego e tamén o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Onte facíase oficial o pacto de goberno no Concello do Carballiño por parte do actual alcalde socialista e o portavoz do Partido Popular. A Comisión Executiva Nacional do Partido Socialista manifestaba que este acordo non conta coa súa autorización. Ameazaban así con adoptar todas as medidas previstas nos estatutos e demais regulamentos do partido, con efectos sobre os concelleiros que descoidasen o mandato socialista. Home, mira, se os engañaches onte que lle dixeches que o partido te apoyaba. E ás 4 horas din que vos van a poñer na calle a todos. Non sei o que vos van a facer, ni me preocupa. Pero, Paco, pouca lealtade tes ti o teu partido socialista cando ti amarras 2 aniños de alcalde apoiado no PP, xubilaste e, pois, darlle alcaldía ao PP e o último ano o PSOE de Carballiño apoiando ao PP para despois pedir o voto ao PSOE nas municipales. Pero estamos tontos aquí todos o que se volve isto. Este é un sainete. Esta é unha comedia que só pasa no Carballiño. E é unha comedia que, señores do Partido Popular, vai acabar mal. Pero non é que acabe mal para vos. Vos xa estades liquidados, os 5. Vos xa nada. A vos importa. Os que estades aí do Partido Socialista, home, se a Executiva Nacional cumple o que cumple, os 5 estades expulsados do partido, hoxe ou mañá, cando se consolide isto. Para min, vos e vos non me preocupades nada. A mí preocupame que ya he pasado o Carballiño. Eu teño o aval da Executiva Local, de maneira unánime, para poder negociar, evidentemente, e é unha decisión no ámbito local. Unha decisión que o que persigue é desbloquear a situación do Carballiño, a poder aprobar uns orzamentos e tirar para diante. Esa é a finalidade do acordo programático, o que chegamos a cabo, e, bueno, eu non vou entrar en disquisiteces nin en cuestións que son máis ben de mala educación, de desesperación. Eu creo que se alguén quedou liquidado hoxe foi vostede. Ten a palabra. O presidente da Xunta e líder do Partido Popular, Alfonso Rueda, defendeu o paso dado polos populares no Carballiño para dar estabilidade. Para Rueda, a reacción do Partido Socialista significa falla de criterio e de coherencia. Que o que oferta o Partido Popular é darlle estabilidade a un goberno socialista, a un alcalde socialista, e resulta que isto lle parece mal, lle desautorizado polo Partido Socialista en Galicia. Bueno, supoño que unha cousa máis que deberían explicar, pero non van a ser capaces de explicar. Non sempre decimos que estamos pola estabilidade, lle damos estabilidade a un alcalde socialista e o Partido Socialista de Galicia lle parece mal. Como sempre digo, así lle vai, que esta deriva hacia baixo, esta pérdida de apoio, esta falta de protagonismo do Partido Socialista en Galicia, despois se explica cando vemos este tipo de actitudes. A portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, cualificou de despropósito o acordo de goberno rexeitando esta nova situación. Considerou que será prexudicial e que traballarán nunha alternativa para o municipio. E tamén lle recordamos que mañá venres estará de novo a unidade móvil do Servizo de Doazón de Sangue no Carballiño.
A unidade móvil do Servizo de Doazón de Sangue estará este vindeiro venres no Carballiño, na pista vermella. Estará a xornada completa dende as 10 da mañá ás 2 da tarde e dende as 4 da tarde ás 9 da noite. Lembramos a importancia de colaborar coa doazón de sangue para manter as reservas dos hospitais. Recordamos que pode acudir calquera persoa con ou sen cita previa que estea san, sexa maior de 18 anos e menor de 65, non teña unha ciruxía, tatuaxes ou perforacións en menos dun ano, pese máis de 50 kilos e non este tomando medicamentos. E mañá venres o Centro Sociocomunitario do Carballiño celebra unha gala de exhibición que porá punto e final ás súas clases deste ano. Dende o Centro Sociocomunitario do Carballiño informan de que o vindeiro venres día 21 ás 6:30 da tarde terá lugar a clausura de actividades anuais no Auditorio Municipal do Carballiño, onde terán lugar exhibicións de algunhas das modalidades das actividades impartidas no centro ao longo do curso. Concretamente, haberá mostras de pilates, body balance, teatro, baile, zumba, canto e pandeireta e baile moderno. Esta clausura será presentada por Alba de Vales, actriz e contacontos da zona. E tamén este vindeiro sábado teremos de novo o festival Outros Países, Outras Músicas, que traerá música coral ao Templo da Veracruz. Contámoslles máis. Esta mañá o Salón de Plenos acolleu a presentación do Festival Outros Países, Outras Músicas. Este evento organizado polo Coro de Cámara Música Viva do Carballiño terá lugar este sábado ás 8:30 da tarde na Igrexa da Veracruz. Un marco incomparable para un evento que conta xa con tradición e esforzo. O festival, como é o de outros países, outras músicas, que parece que naceu onte, e xa leva 9 anos. Un festival que nos permite pois facer un percorrido no tempo, no espacio, e a verdade é que é moi diverso. Eu penso que é un festival moi atractivo para a xente que acude a disfrutar del, e se fai nun marco incomparable como é o Templo da Veracruz. Este ano, como ben sabedes, pois son 150 anos do nacemento de Antonio Palacios. Para nós tamén é un motivo pois non só de orgullo, senón un elemento de atracción turística importantísimo para o Carballiño. Este tipo de eventos nese marco incomparable pois tamén o que fan é darlle pois ese valor, ese recoñecemento, e dende logo pois que a xente se poda chegar a disfrutar da música nese espacio único. Outros países, outras músicas, nada máis e nada menos que a 9ª edición. Xa máis que consolidado polas súas raíces, pola súa enerxía, pola súa ilusión, que Antonio sempre nos enche desa enerxía que leva. E, bueno, para a Diputación colaborar nun acto, nun evento destes, pois é fantástico. E máis se fai con outras administracións, xunta, co Concello, pois é unha maravilla. Cumple os obxectivos da Diputación, que é manter o legado cultural e potenciar para que a xente se anime á creatividade e ao goce da nosa cultura, e que máis que con música ao vivo, cun repertorio que pois moi global. É algo que tamén nos encanta, que a xente poida escoitar repertorios moi particulares. E, bueno, dar as grazas pois a todas as entidades e, sobre todo, pois aos auténticos protagonistas que son eles, as corais e a xente que o fai realidade, como Antonio Rei, presidente do Coro de Cámara Música Viva, anunciou a programación para este evento, que este ano contará ca presenza da coral A Torre de Maside, o coro feminino de voces de San Simón de Cacheira de Teo, e para rematar o concerto actuará o coro organizador. Este ano imos invitar a dúas corais que son, aparte de boas corais, son corais amigas. Concretamente invitamos a Coral A Torre do noso veciño municipio Concello de Maside, e o coro femenino de voces San Simón de Cacheiras de Teo, da provincia da Coruña. Dúas corais cunha trayectoria e con un currículo interesante,
e que van a participar con un repertorio que está digamos, adaptado ao noso desexo de que sea este tipo de festival. Son obras incluso con arranxos de compositores galegos, compositores estranxeiros, empezando polo coral, por exemplo, da Torre, que ten unha presentación con unha obra vasca que titula Agur Jaunak, de un compositor guipuzcoano que se chama Pedro Azpiazu. Despois la Beberum, del compositor argentino Dante Andreu, el bolero Alma, Corazón y Vida, de Adrián Ramos, un compositor peruano. El zorongo, iremos a Andalucía y escucharemos un zorongo con letra de García Lorca. Compañeira, unha obra composta por José Luis Rivas, excomponente de Fuxan os Ventos, con arranxo de Xulio Domínguez. E xa para rematar, unha obra do compositor galego Ángel Viro, que son os cregos e os taberneiros. Este coro está dirixido por Carlos Cortés González. O coro femenino de San Simón de Cacheiras nos va a presentar unha obra de Guastavino, que é un compositor nacido en Valencia, pero con nacionalidad argentina, Los surcos del amor. Pasará despois a unha obra de Leonard Cohen moi coñecida, como é Aleluya. Escoitaremos tamén la famosa obra Carés sur l'océan, Los niños del coro. Pasaremos a Vicente Portobelo, de Manuel de Dios, compositor orensano. Iremos hasta Portugal, escucharemos o coro de As Maxadeiras, e xa para rematar es Iajamba, que é unha canción tradicional zulú. Está dirixida por Beatriz Álvarez Germil e acompañará un pianista, Simona Moseva. E el coro de cámara Música Viva pois vai interpretar tamén un repertorio tamén variado. Iniciaremos con el Gabriel Soboe de la película A Misión, del compositor americano Ennio Morricone. Pasaremos al Padre Nuestro del padre Lorenzo Ondárroa, Ojos Brujos, versión coral del compositor cubano Electo Silva. Iremos al Nocturnio, una obra de Rey Rivero. Esta fue una obra obligada que llevamos al certamen de corais Vila de Argo, que este año, por cierto, creo que no lo sabes, conseguimos nuevamente un segundo premio en ese certamen. Iremos con Bangolo, que es una canción haitiana, pero que hace referencia a un rey de Angola. Y ya para rematar, el Only Time, que creo que es de una compositora irlandesa y cantante que se llama Enya. Y está dirigido el coro por nuestro amigo y compañero Cristian Casas Hernández. E ademais, mañá venres tamén dará pistoletazo de salida a terceira edición do Rally Comarca do Carballiño, con verificacións dende a Praza Maior e tamén saída con concentración dende a Veracruz. As estradas dos municipios do Carballiño, Boborás, Piñor, Maside, Leiro, San Amaro, San Cristobo de Cea e Amoeiro serán escenario da terceira edición do Rally Comarca do Carballiño durante os vindeiros días 21, 22 e 23. Baixo a organización da escudería JLB Motorsport e o patrocinio de diversas entidades. O rally contará con dúas etapas, unha o venres e outra o sábado. Son dos largos e tres patas, Vamos facer un rally que esperemos que salga todo ben, que consta de dúas etapas. Unha que é o viernes, que facemos as verificacións técnicas aquí na Plaza Maior, e pois os coches irán todos a Veracruz, onde facemos o parque cerrado, e ás 8 da tarde terá lugar a ceremonia de salida, e irán para realizar un tramo urbano que facemos aí na zona do Parque de Carballiño, que, bueno, o ano pasado non saliu moi ben, esperemos que este ano salga un pouco mellor. Despois os coches volverán para o Parque da Veracruz, onde estarán custodiados toda a noite. Despois o sábado comenzamos ás 8 da mañán, ca salidas dos coches outra vez do Parque da Veracruz, van ao Parque de Traballo, que está situado na zona do... como é a avenida do Arenteiro, aí ao lado do río, onde se fixe todos os anos.
E despois xa darán paso as especiales de San Amaro, un especial que este ano cambia un pouco, e de aí irán ao tramo que denominamos como Pan de Cea, que termina no Monasterio do Seira. Despois xa veñen a asistencia e volven repetir ese bucle, e despois a tarde xa farían os tramos de Leiro Boborás e a Moeiro Maside. Eso é o que sería o funcionamento do rally, donde terá máis a hora prevista de chegada a Veracruz ás 9:10 da noite. Carballiño sempre foi unha zona onde o automobilismo puxou moi forte, onde hai moita afición, e esperamos que siga sendo así. Respecto ao tema de seguridade, pois creo que o tes bastante controlado, que ten unha empresa colaborando aí que lle botou unha man moi grande, que todo vai a sair ben, e que o tramo espectáculo supoñemos que este ano que tamén vai a ser un éxito. É un éxito que parece que vai a continuar dende a semana pasada, que foi o Rally de Ourense, casi podemos decir que é unha semana de rallies, e esperamos que sea tan competido como foi o Rally de Ourense, que a xente poida disfrutar dunha xornada inmellorable dentro do mundo do motor. A etapa do venres terá comprobación se un tramo moi preto do núcleo urbano do Carballiño e a do sábado cun formato máis compacto que a tempada pasada, con 2 tramos de dobre paso pola mañá, San Amaro e Pan de Cea, e outros 2 pola tarde, Leiro Boborás e Amoeiro Maside. O parque de servizos situado na Avenida do Arenteiro, como nos últimos anos, e ademais o parque pechado será na Praza da Veracruz. Darlle as gracias de antemán pois a Jesús e a súa escudería por este traballo que están a facer, que é un traballo que non é de hoxe solo, nin de venres, sábado e domingo, é un traballo de todo o ano. Darlle as gracias tamén aos corpos de seguridade, brigadas e colaboradores, Xunta, Diputación, concellos, todos os concellos que participan neste rally. Sin todos eles isto non se podería levar a cabo. A verdade, esperemos que sean unhas xornadas para disfrutar e con sentidiño e con cabeciña, que recordo todos os anos, por favor, todos aqueles que asistan, que esperemos que se sean moitos, que veñan con cabeciña e con sentido. Non queremos ter que lamentar ningún tipo de incidente nin problemas. E hoxe, día 20 de xuño, é o coñecido como Yellow Day, o día máis feliz do ano. Esta efeméride viral tínguese de amarelo para lembrarnos todo o que nos fai felices. Unha persoa especial, a conexión coa natureza, unha canción ou un recordo da nosa infancia. O 20 de xuño despídese a primavera dando unha cálida acollida ao verán con temperaturas favorables. Os motivos que fan a este día especial son o aumento das temperaturas e das horas de luz. A proximidade das vacacións e os días máis longos fan que os nosos ánimos aumenten considerablemente e os horarios intensivos dos que adoitan beneficiarse os traballadores no verán e a paga extra prevista. En canto á previsión meteorolóxica para mañá venres, teremos estabilidade no Carballiño, 8 graus de mínima e ata 23 de máxima. No Ribeiro tamén esperamos estabilidade, 10 graus de mínima e 26 de máxima. E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou, se o prefiren, a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a farmacia de garda para os vindeiros días será de Lola Campos na rúa Calvo Sotelo número 16. Nos volvemos de novo mañá venres con máis información. Pasen moi boa noite. Os partidos políticos autonómicos posiciónanse ante o pacto de goberno do Carballiño entre o Partido Socialista e o Partido Popular. O Centro Sociocomunitario clausura as actividades anuais cunha gala de exhibición.
O festival Outros Países, Outras Músicas terá lugar este sábado no Templo Incomparable da Veracruz. O terceiro rally comarca do Carballiño percorrerá 8 concellos este venres e sábado.